Ola a todos e a todas. Este 23 de abril temos con nós a un invitado moi especial. É un guerreiro, é un gañador, é un revolucionario. Pita Melark, de los Juegos del Hambre. Hola. Bueno, para quen non o coñeza, Pita foi, xunto a Katniss, o vencedor dos 74º Juegos del Hambre. Bueno, Pita, dinos que conclusión sacaches sobre a xente na túa estadía no Capitolio? A xente do Capitolio son unha banda de ricachóns que gustalles divertirse a costa dos sufrimentos demais. Mándanos ali a loitar entre todos nós para a súa diversión e a fazer que nos matemos. Non... E ademais despois, se sales, pois ainda sigues metido de unha ou outra maneira. Sinto moito oír isto, Pita. Ti cando entraches nos xogos, pensaches que ibas a gañar? Non, creo que nadie cando entra ali pensa que eu vou gañar. Entre 24 gañadores non pensas ti, eu vou ser o que vou gañar. A veces preferiría non haber nunca salido ali. E que sentiches cando entraches por primeira vez na área? Pois sentín medo, terror e a veces estaba moi nervioso. Porque, claro, cando subimos non podía sair todavía. Pero uns concursantes saliron e mataron, non? Se a poñer moi nervioso e non sabía que facer nesa área. Despois, máis pa diante, fume medio adaptando, facéndome alianzas con outra xente e tal, pero costoume. É moi triste oír isto. Bueno, agora vamos a cambiarle tema ao falar nas presentacións. Nunha das túas presentacións con Katniss, ela fixo arder o seu vestido de boda para que fora un sinsajo. Entonces, que significa o sinsajo para vos? O sinsajo é un símbolo de revolución, de liberdade, de explicarlle ao Capitolio que non somos deles e que non somos libres. É o símbolo de todo Panem. Bueno, esta é toda a entrevista por hoxe, pero se queredes saber máis sobre Pita Melark, leedevos o libro Los Juegos del Hambre, de Susan Collins.